Imos facer unha viaxe no tempo para coñecer a Revolución Galega de 1846, cando en Galiza experta a conciencia de ser unha colonia da corte e o exército español aplaca a rebelión popular cos fusilamentos dos mártires de Carral. A desaparición do título do Reino de Galiza prodúcese en 1833 ca reforma territorial de España e a súa división nas provincias actuais, hai menos de 200 anos. Este centralismo español néganos capacidade política e económica e afoga o noso país ca recadación de impostos que benefician outros lugares do Estado, como agora. Como resposta a esta discriminación, agroma o provincialismo galego para difundir a idea dunha Galiza diferenciada que debe recuperar soberanía con poder administrativo, social, cultural e económico. Tamén reivindica a recadación de impostos para autoxestionalos no propio país. Isto aínda hoxe está por conseguir. É o xermolo do nacionalismo. Nese ambiente, co obxectivo de recuperar o poder político que se perdera, xorden as revoltas de abril de 1846 en Lugo, as que se suman Compostela, Pontevedra, Tui e Vigo. Así crean xuntas en cada cidade para acumular en forzas. Proclama da Xunta de Santiago, asinada o 4 de abril de 1846. Santiagueses, santiaguesas, xa chegou o momento de despertar do longo letargo e de lanzármonos a unha revolución para derrocar un poder opresor que en tres anos non deixou de sacrificar os povos desterrando, fusilando e exixindo elevadas contribucións para saciar a súa ambición e o seu luxo, sen reparar nas necesidades desta desventurada nación. A isto, acrecéntase a participación militar. Nesta revolución conflúen os intereses liberais dunha parte do exército destinado en Galiza cos intereses nacionais contra as cortes españolas que comezan a agromar nos ambientes intelectuais e universitarios da época. Convocan unha asamblea en Santiago de Compostela o 15 de abril e deciden dúas cuestións necesarias para a revolución. A creación do Exército Libertador de Galiza e máis a constitución da Xunta Superior Provincial do Goberno de Galiza. Entón, o coronel de Estado Mayor da Capitanía Xeral de Galiza, Miguel Solís, disolve o Consello Provincial e Deputación para proclamar a Xunta Superior do Goberno de Galiza. Declárase en contra do Goberno Español do dictador Narváez. Galiza, arrastrándote aquí unha existencia oprobiosa convertida nunha verdadeira colonia da corte, vaise levantar da súa humillación e abatemento. O goberno español, que non quere perder o poder sobre Galiza, decide actuar de xeito contundente e envía un grande exército para sufocar o levantamento. O 23 de abril, enfróntase na batalla de Cacheiras co exército galego guiado por Solís. Vencen as tropas españolas e, como represalia polo apoio popular á revolución, saquean Compostela e incendian viveiros. Crispase o ambiente, a veciñanza reacciona e sae amotinada das casas ao berro de «Liberdade!». Dan conta de 500 soldados españois e acaban todas as reservas de municións. Xorden discrepancias no exército galego. Mentre uns queren retirar as tropas ao Monte Pedroso e preparar unha emboscada, Solís opta por refoxar 2.000 combatentes galegos no mosteiro de San Martiño Pinario, onde levan tamén o arcebispo Rafael Vélez. Entre eles estaban 300 estudantes e voluntariado civil. Para solucionar o conflicto, Solís solicita o armisticio mediante o arcebispo. O bando español rexeita. Os revolucionarios galegos entregan as armas como sinal para chegar ao acordo, mas o exército español négalle o diálogo. A maioría consegue fuxir mentre apreixan a Solís nas escaleiras do mosteiro xunto con 60 oficiais. Antes de ser xulgados por un tribunal militar, fusílano con 12 máis. Os españois fan isto para evitar novas sublevacións da poboación que segue disposta a continuar coa rebelión pola liberación da Galiza. Convertes así naquel abril de lume e ferro, nos mártires de Carral. Froito desta actuación e sobre aquel provincialismo, agroma na segunda metade do século XIX o Rexurdimento. A Liga Galega ergue en Carral un monumento en 1904 por suscripción popular para manter a memoria colectiva destes héroes. Ei, volvemos á actualidade, que temos moito por facer para recuperarmos a nosa soberanía. Súmaste á Vía Galega.